esta materia. Y agradezco a su sinceridad de decir que se tuvo que documentar para poder abordar esta cuestión. Eu levo-me documentando sobre esta cuestión os dous últimos anos, seguindo de cerca todo o procedimento e todos os traballos que está a desenvolver o Ministerio de Defensa no aeródromo de Rozas. E me parece simplificar demasiado a realidade enarbolar a bandeira do pacifismo e dicir que, bueno, se trata dun pequeno avión, un pequeniño de pouco máis dun metro. Ben, esa non é a regla. O avión ten unha envergadura de 8 metros, iso é o que ocupa de unha punta da ala hasta a outra, ten 5 metros de largo, ten unha capacidade de voo que describí na exposición de motivos, ten unha autonomía, unha capacidade de un teito de voo, unha altitude, un rango de altitude, que fai que iso exceda todo o que ten que ver cos fins dun dron con fins civis de control de incendios, control de plagas. Non é necesario un avión desas dimensións, calquer manual básico sobre tecnoloxía de avións non tripulados pode un facilmente acceder a ela. Non é necesario ningún avión desas características, nin desas dimensións, ni con esa dotación tecnolóxica para facer control de pragas ou control de incendios. Bastaría un simple avión, ese sí, dun metro ou menos, cunha cámara xeotérmica e é suficiente. Non un aparato destas dimensións e con esta tecnoloxía, coa tecnoloxía ISTRA, como dixe antes. Por lo tanto, estamos a falar dun avión que o propio fabricante define como un avión táctico polivalente concebido para usos civis e militares e que desenvolve o INTA, un instituto dependente do Ministerio de Defensa. Tan siquiera iso me gustaría que quedara claro en sede parlamentar para non chamarnos enganos no futuro. Digo no futuro inmediato porque, como aclarei na exposición de motivos, xa está sobre a mesa o desenrolo do artillaxe, da dotación de artillería a este modelo. En canto a creación de emprego, ningún tipo de proxecto de creación de armamento deste tipo pode xustificar a creación de emprego. Nunca o asesinato, a guerra, pode xustificar a creación de emprego. Pero, en todo caso, o ITA desplaza 70 persoas desde Madrid a Rozas para realizar as probas co avión. Non se creou, nin se vai crear, ningún emprego co Atlante en Lugo. Pregunten en Castro de Rei. Ali non se xenerou ningún emprego, eles o saben moi ben. Non hai creación de emprego. Non hai creación de tecnoloxía para Galicia, nin tampouco para a provincia de Lugo. E hai outra cuestión que tamén é moi importante. Non é solamente un dilema moral, dilema interesante de debatir. Estamos a falar dunha empresa, dunha das maiores transnacionais de fabricación de armamento, onde traballaba o actual ministro de Defensa, onde é conseguido delegado o señor Piqué, ministro da CNAV, que presta servicios, en teoría, á ciudadanía para devolverlle despois os favores en forma de cuantiosos negocios. Porque aquí se pon diñeiro público para que empresas privadas fagan negocio con armamento que despois venden, pero que non redunda en beneficio para a ciudadanía. E en canto aos usos civis de vixiancia fronteiriza, dende a Alternativa Galega apostamos porque as políticas dos estados e dos gobernos queren desenrolo nos países de orixe e non en blindar fronteiras e establecer políticas de vixiancia. Por lo tanto, e remato xa, non se respondeu a ninguna das preguntas que aquí se plantexaron sobre se se contaban coas certificacións necesarias da Agencia Estatal de Seguridade Aérea. Me temo que non se responde. Por lo tanto, o Goberno galego ten que aclarar estas cuestións e o ten que aclarar en sede parlamentar. Gracias, señor.